A supresión dos partidos judiciais está a xerar nalgúnas cabezas de partido un movimento de oposición a esta medida que se plantexa dende o Ministerio de Xustiza. Algúnas formacións políticas están a alertar dos posibles colasos da xustiza derivados da desaparición que proxecta a reforma de Gallardón. A desaparición dos xulgados por comarcas ou partidos xudiciais tamén atopou oposición nos deputados galegos de todas as formacións. Nunha iniciativa levada a pleno polo PSOE, acordouse instar dende o Parlamento Galego e a Xunta a que se revise esta medida. No caso de Chantada, sede dos xulgados deste partido, polo momento non hai constancia da agrupación do sector para levar a cabo medidas neste eido. Pola súa parte, o alcalde de Chantada, Manuel Varela, anunciara a posible convocatoria do Consello Económico e Social de Chantada para debater arredor deste asunto. O vicesecretario da Intercomarcal do Sindicato Uxete, Mario do Casar, instou novamente o rexedor a mover ficha en relación a este asunto. Teuta tratar de ponerme en comunicación co propio alcalde, co señor Varela, e decir que lamentablemente pues non tuven resposta, o cual vou asistir, seguir insistindo Na zona de Lemos creouse hai semanas unha comisión de seguimento da reforma do mapa xudicial para traballar contra a desaparición dos xulgados monfortinos. Está integrada por representantes de abogados, procuradores, asesorías, sindicatos e partidos políticos e o pasado día 10 tiberon o último encontro na cidade do Cabe. É decir que aquí en Xantada parece ser co pues, alcalde o señor Varela pois pues ten un pouco de desgana, non? Porque eh, un tema tan importante como nos, eh, así o fixen ver, que era moi importante pa Chantada, igual que pa Monforte, manter o partido judicial, como así demostra a última encosta, encosta dos galegos, donde o 90% queren que se siga mantendo os partidos judiciales, por lo tanto, decimos non esta lei de Gallardón, que é unha lei pois, pues, que trata e eh, que vai crear un grave inconveniente aos ciudadanos que alexalos da justicia, Por lo tanto, unha xusticia para ricos e outra para pobres. E, ademais, queremos eh, manifestar que en Xantada trairía un grave eh, quebranto para pa a ciudad, no? para a villa de Xantada, unha das villas máis importantes da zona sur de Lugo, con pues, eh, a parte de mil habitantes eh, importante como Villalba, Viveiro, Monforte, Sarria... O sindicato instou novamente o rexedor Chantadino para que reúna as forzas económicas e sociais co fin de debater arredor dos partidos xudiciais. Como presidente do Consello Económico e Social, sería a primeira vez que se reúne este órgano representativo despois de aprobar a súa creación hai uns anos. Se esperamos co alcalde Pues se poño a frente e trate de eh, liderar un pouco este tema da defensa do Partido Judicial porque queremos que chantada, dada a súa importancia...